Teatro como cada venres, hoxe coa estrea de Gaivotas Subterráneas de Talía Teatro, unha compañía que este 2013 celebra 25 anos sobre os escenarios. A ver, canto tempo había que non nos víamos ti máis? Non sei moito. Que 6, 7 anos desde a boda de Luco. No, Como está Elena? Que? Elena. A ver, moi ben. Mario aparece aquí porque o chama Nino, non? O que seguramente te estás preguntando aos 10 minutos de empezar a obra para que veu? Que tontería, non? Era moito mellor que estivese tranquilo na casa, porque por que veu aquí, non? Que non entendes que dúas persoas tan distintas que poidan ter algo en común, que eu creo que é onde está realmente o thriller desta historia, que descobres que hai unha capa tras outra, e dices, pero espera, a ver, porque estes dous, por que se queren, se é que se queren, ou se odian tanto porque non se matan xa? Coñecémonos desde que éramos nenos, criámonos xuntos, coñézote mellor que a mí mesmo, co que a ti che gusta a soidade, co que a ti che gusta a compañía, co que a ti che gusta estar a gusto, virte aquí. Traerme a min aquí despois de tantos anos, non te creo. Son totalmente distintos, a cara A e a cara B da mesma moeda, atopas aquí anos despois e empezan a xurdir un montón de cousas do pasado que quedaran aí no tinteiro, empezan a botarse merda un ao outro, proposicións pouco truculentas por parte sobre todo de Nino. Hai chicha. Sí. Ti tes algo na cabeza. Estás dando voltas a algo. Recoñezo esa mirada. Recoñezo esa maneira de andar, esa maneira de falar. Nino Raposo está a piques de caer sobre a súa presa. Equivócaste. Mentira. Calquera dos personaxes, cando di unha cousa, quere dicir outra, e eso hai, no, claro, evidentemente. Despois falanse tamén máis claramente, no? Digamos que cando un xa pasa ese límite da cortesía, da diplomacia, espeta o que teña que espetar, non? Sin ningún tipo de miramentos e dinse as cousas, pero sí que de entrada as cousas non se din, as cousas dinse outras, están no subtexto. Sempre coa mesma chaqueta, a guitarra nas costas, que gusto da ver que a xente boa sigue sendo como sempre foi. Xa ven vostedes que dous monstros da escena xuntos nesa esperada obra Gaivotas Subterráneas. E o director dela está conosco, Artur Trillola. Artur, como estás? Hola, que tal? Bueno, estábamos esperando xa esta estrea porque, queiras que non, é un duelo escénico, non? Entre dous grandes da interpretación. Sí, realmente é o atractivo do espectáculo, non? Ver dous actores da talla de Luis Iglesias e Xavier Debe e, sobre todo, contando unha historia que pensamos que pode interesar ao público, onde o público se pode entreter, porque eu penso que ten ingredientes suficientes como para manter esa atención, unha obra de suspense, basicamente. Estreastes onte? Onte na Coruña, sí. No Colón da Coruña, que tal? No Rosalía de Castro. Rosalía de Castro, que tal, conta? Ben, a verdade é que moi ben. Un público moi entusiasta, un público de estrea, evidentemente, e un pouco sorprendidos pola reacción dese público. Sobre todo deixou patente a parte de humor que ten o texto, que nós non esperábamos que fora tanto, pero bueno, víamos que o público estaba moi metido no espectáculo e iso tamén nos dá alas para creer que temos un espectáculo que pode interesar. Hoxe seguides alí, non? Mañán tamén, na Coruña, e para a semana a Compostela. A Santiago vimos o martes e o mércores, sí. Bueno, ti que és actor e tamén és director, non? Como prefires ver unha estrea, dende o propio escenario ou dende atrás ou dende abaixo? Desde o escenario, pero con moita diferencia. Aquí, nunha estrea como director, un está na butaca, pero non sabe que facer, porque non dependes a nada del, entonces non... En escena ti estás activo, estás traballando e o tempo pasa de outra maneira. Incluso parece que podes facer algo, non? Como director non, xa está todo feito ata media hora antes de abrir o telón. Ti és un director que segue a obra, non? Sí, non é que se xa estrea un par de días e despois non volves a aparecer, ti vas por ali. Sí. Tampouco son deses que vai todas as funcións e en cada función dá unha biblia de notas, non son tampouco tan
exagerado, pero sí que me gusta manter un contacto co espectáculo. Porque hai vida no teatro, non? Vida nas obras cambian, mudan. Sí, é un dos atractivos do teatro, non? Que ninguna función se parece a outra, e iso é o que o fai distinto, non? O autor deste texto dixe unha frase fantástica e non sei se tremenda para un director, di o texto está feito para actores de raza que suban ao escenario a ser eles mesmos de verdade. Son de raza, eles dous, bicheros así? Sí, porque subiron a darse. Porque o texto exixe moito do actor, non? A historia que conta é unha historia moi de verdade, unha relación entre dous amigos da infancia que despois de moito tempo se citan nun caselón abandonado no medio do monte, e aí se reprochan moitas cousas, hai rancores, hai vinganzas, e para eso pide moito do actor, moita emoción contida, moita ironía e moita agresividade, e así se moito do actor, sí. A escenografía estamos vendo que realmente é moi bonita, non? Está moi lograda. Tiñades un problema perfectamente solventado que levanse 10 anos, non? E vos contades que son da mesma clase. Pero como Luis Iglesias está tan novo... Sí, debe ter algún pacto co demo, algo así, e a verdade é que parece que os anos non pasan por ele, non? Non, está bárbaro, a verdade que sí. Bueno, cumprides 25 anos en Talía, non? Sí, 25 Eso é anos. unha auténtica maravilla. E a día de hoxe, máis 25 anos, como lembras aquel comezo? Bueno, pois aquel comezo foi no ano 88, con 18 anos, era unha locura de xuventude, pero sempre dun punto de vista aficionado, non? Só que fomos dando pasiños moi pequeniños, En C, non? En C, que nos acompañía de C. Ao mesmo tempo que naciu a Mostra de Teatro de C, cada ano facíamos un festival de teatro e a compañía iba seguindo dando pasiños pequenos. No ano 96 fixémonos profesionais e pouco a pouco, ata agora, que basicamente vivimos do teatro, de dar clases de teatro e de facer funcións. E seguides mantendo ese piar en C, non? Que ti dali non queres marchar nunca, estades asentadísimos despois polo resto. No, sí, bueno, a verdade, asentadísimos, estamos un poquinho dando clases en toda a Costa da Morte, non? E sobre todo, no meu caso, eu agora estou vivindo en Santiago, pero sí, un vínculo directo con C, evidentemente. Claro. Bueno, nesta obra falando de futuro, non? Porque cando un cumpre 25 anos hai que mirar tamén cara adiante, non? Para seguir cumprindo anos. Nesta obra dase unha peculiaridade que é moi interesante, non? Que vos coproducides a obra de teatro con voz audiovisual, que penso que é a primeira vez que se mete nesto, non? E con RTA. Sí, é un experimento, non? Este espectáculo, cando planteamos, estamos nun momento no teatro en Galicia, parece que hai un cambio de ciclo, non? Porque, sobre todo, nos pensamos que o público ten que ver. Eu penso que temos que depender máis do público no sentido das taquillas, non? Porque realmente o panorama teatral lévanos a eso. E este é un experimento de coller dos actores con certa visibilidade, con certa presencia nos medios, como son Luís e máis Xavier, e o que fixemos foi producir un espectáculo con criterios comerciais, non só artísticos, que tamén nos ten, evidentemente, pero sobre todo tamén con criterios comerciais. E para eso recorrimos a 3 empresas que podían solventar esa situación, e pensamos que é un camiño a seguir. Ao mesmo tempo seguimos con outros espectáculos na compañía, co equipo de sempre, o equipo máis ou menos estable, pero este é un experimento paralelo. Claro. Bueno, pois hoxe e mañá estades no Rosalía, na Coruña, con esta obra, pero para a semana estaredes en Compostela con ela, non? O método Groundhog, que tamén temos falado moito del no Zigzag, ven a Santiago tamén, o Salón Teatro, para a semana que ven, non? Sí. Pelos na lingua, onde o tedes? Tamén en Santiago a semana seguinte. Bueno, non parades. Sí. Bueno, nesta época sí, temos bastante traballiño, de olopaje. Claro que sí. Pero, bueno, a ver o futuro a partir de marzo, a ver tamén se sai a rede de teatros de auditorios do Acadic e se normaliza un pouco a situación. Pois parabéns por 25 anos e polo que ven de camiño. Moitas grazas. Moitas grazas a vos. E nos seguimos agora con teatro en cartel con Cándido Pazó, El Só ante o Decamerón.